Ah, mira, que se falou aquí. Cuidado, Uf. É que era coisa moito. Sí, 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 sí. Mellor. Hola, hola, hola. Ostras, é que pas bodas, mira, podes poñelo aí. Pas bodas, douche a volta. Douche a volta e con ese volumen grabas a volantera co audio, Perfecto. Que? Sí. E as cámaras ainda non funcionan, mas... Funcionan, pero Hai que configuralo aínda. como certificar e para Facebook. No, e aparte hai que configuralo, que poñer o nome de cada un, que identifica a voz de cada un. A ver, non é... Cuidado. A voz non creo, pero igual, seguramente pola posición. Se non sabe, miro aquí cambiando de sala, non sei que... Te lo hace mi cubano.
Boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao actual mes de xaneiro, que ten a seguir... De xaneiro non, de maio. A cabeza vai máis lenta. Que ten a seguinte orde do día. Parte resolutiva, primeiro dos puntos, que é a moción conxunta dos grupos municipales do BNG e do Partido Socialista sobre a regeneración e a mellora integral da praia de Pescadoira. Hai un ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais celebrado pasado 29 de abril que ten o seguinte dictame. Canto a votación, foi a seguinte: votos a favor, 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún, abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra, neste caso, para a lectura e defensa da moción, pois un voceiro dos grupos propoñentes. Ben, boa tarde a todas e a todos. Esta é unha moción consulta dos grupos do BNG e do PSDG sobre a regeneración e mellora integral da praia de Pescadoira. No ano 2009, Portos de Galiza cometeu a primeira fase de regeneración da praia de Pescadoira, unha actuación que resultou insuficiente, tal e como hoxe podemos afirmar. De feito, o ente autonómico deixou no aire a posta en marcha dunha segunda acción na zona oeste do areal. A día de hoxe, este areal urbano atópase deteriorado medioambientalmente e tampouco pode ser utilizado pola cidadanía con seguridade tal e como se facía no pasado. Dende o Concello de Bueu, atendendo tamén as peticións e reivindicacións realizadas nas diversas reunións mantidas ao longo do tempo coa alcaldía dende diversos colectivos sociais, como a Asociación Ecoloxista Andusía, o Club do Mar Bueu ou a Asociación de Amigos e Amigas das Embarcacións Tradicionais Os Galos, reclámase a elaboración dun novo proxecto de regeneración para o areal, posto que a anterior proposta, consistente nun dique oblicuo semisomersido, foi desbotado por Portos de Galicia. Hai que lembrar que a praia sufriu graves danos pola desafortunada prolongación da dársena de Bueu que Portos de Galiza realizou no ano 1998. Posteriormente, no 2009, acometeuse a regeneración desta praia urbana, na que se construiu un dique de pedra á altura do antigo peirao de Atilio e unha segunda barreira de postes de madeira. A continuación, fíxose un trasvase da area acumulada na parte oeste da praia cara ao leste. Con isto, recuperouse o areal notablemente, aínda que esta barreira de postes de madeira non surtiu o efecto desexado de contención e na actualidade atópase moi deteriorada polos embates do mar. De feito, ano tras ano agrávase a situación e na próxima á Casa do Mar acumúlase unha gran cantidade de area que fai que a praia se sitúe casi á beira da rasante do vial e mesmo podría superar este nivel se continúa como na actualidade. Polo momento, esta segunda fase da regeneración da praia de Pescadoira continúa paralizada. Portos anunciou hai 2 anos un proxecto co obxectivo de poñerlle freo ao basculamento de area cara a zona oeste, o cal non foi factible. O citado proxecto consistía na construción dun dique semisomersido de 60 metros de longitude que iría en oblicuo dende o peirao de Atilio en dirección á antiga Casa do Mar. En paralelo, procederíase a retirada de máis de 4.700 metros cúbicos de area acumulada na zona oeste para repartila pola zona central e este da praia. Moi relacionado con isto, a rampa de acceso ao mar dende a nave de deportes náuticos de Pescadoira atópase nun estado deplorável e moi perigoso, sobre todo pros integrantes do Club do Mar Bueu, que baixan as súas embarcacións ao mar, o que supón un perigo constante e mesmo se provocaron lesións e accidentes. O arranxo desta rampa foi solicitado en diversas ocasións polo Concello de Bueu e o Club do Mar e recentemente adoptouse un acordo plenario da Corporación Municipal que a día de hoxe segue sen cumprirse, aínda que Portos de Galiza se comprometeu públicamente a cometer unha actuación na mesma. Con todo,
Iso só supón unha solución parcial e só para algúns días do ano nas que as condicións actuais do mar nesa zona permiten a subida e baixada de embarcacións, pero non asegura un futuro con garantías, motivo polo cal reclamamos unha solución inmediata e definitiva que devolva o equilibrio natural para que o mar non actúe con forza e virulencia, situación que se ven agravando ano tras ano. Desde o Concello de Bueu levamos moito tempo reivindicando unha solución inmediata e definitiva para a regeneración e mellora integral desta praia urbana, unha reclamación que consideramos primordial e urxente. Por todo o exposto, os grupos do BNG e do PSDG acordamos levar ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Portos de Galicia a adoptar unha solución definitiva e a acometer un proxecto de regeneración e mellora integral na praia de Pescadoira, tendo en conta o tempo transcorrido e a gravidade da situación actual. E tal como se falou na comisión informativa e se ditaminou favorablemente a esta emenda, vais introducir na propia moción xa un segundo punto, que é instar a Portos de Galiza a levar a cabo unha primeira actuación urxente de revascularización da area mentres non se realice a actuación de regeneración. Ben, eu creo que a moción é clara, é moi explicativa. En este aspecto, os grupos que integramos o goberno do Concello quisemos tamén apoiarnos nos colectivos sociais que teñen, digamos, máis vinculación con este areal, aínda que é unha vinculación que se dá con toda a ciudadanía de Bueu, pero que, bueno, especialmente entendíamos que, tal como se cita na moción, pois o colectivo Ecoloxista Andusía, que foron, digamos, dos máis insistentes á hora de levar a cabo tanto esa primeira fase como da reclamación desta segunda, o caso da embarcación de amigos e amigas das embarcacións tradicionais, que tamén son unha parte tamén implicada, pois tamén teñen, digamos, as instalacións bases tamén están na nave de deportes náuticos e, como non, e non por reincidente ser menos importante, pois a reclamación que veñen xa trasladando incluso a este plenario, tal como di a propia moción, pois o Club do Mar, que vería pois con esta actuación na praia pois unha lixeira mellora pois a hora de que os cativos e as cativas e os remeiros e as rimeiras pois tiveran unha maior seguridade para o acceso ao mar. Eu creo que é importante que os grupos nos posicionemos e exerzamos pois, digamos, a presión necesaria. En este caso, pois vamos a iniciar un proceso que é primeiramente institucional, como moitas veces se nos pide, e que sexa realmente pois a corporación a primeira que lance ese SOS pola praia de Pescadoira. A verdade é que os que facemos paseos de un lado cara a outro, pois observamos con preocupación como o propio escalón que se conforma agora pois na propia praia é preocupante e incluso inseguro para as persoas que están na praia, e eu creo que é de recibo pois que dende Portos de Galiza pois se poña solución a un problema que se xenerou pois por unha actuación mal planificada e mal executada no seu momento, e que eu creo que a día de hoxe pois teñen que existir melloras e solucións que teñen que propoñer os técnicos correspondentes e que teñen que volver a recuperar pois ese areal que é un areal histórico de Bueu e que para nós, xa non só como goberno, sino como ciudadanía, pois recuperar, ou igual que recuperamos a praia da Banda do Río, pois en estes últimos anos, que agora recuperemos a praia de Pescadoira para ese uso por parte dos veciños, das veciñas e das persoas que nos visitan. Eu creo que é importante porque cunha actuación que consideramos prioritaria eu creo que se pode conquerir toda esa cuestión, e incluso como ben indica a propia moción, hai unha basculación de area cara ao dique que utilizan o sector do mar, que tamén tamén sería beneficioso esa actuación para o propio sector do mar, tratándose tamén a si mesmo, como ben se ten indicado en moitas ocasións, como un banco marisqueiro dos máis importantes que tiñamos en Bueu, que non temos moitos bancos marisqueiros pola nosa
disposición da lámina de auga, pero que realmente a zona de Pescadoira, pois a súa recuperación tamén pode ser unha recuperación ambiental e tamén social e económica que eu creo que é importante. Entonces, por iso presentamos esta moción e entendemos que é o primeiro paso de moitos pasos que se teñen que dar a nivel institucional e a nivel social pois para conquerir o que tanto os grupos de goberno como os colectivos que aparecen citados na moción e que están aquí presentes e agradecemos a súa presenza aquí no Salón de Plenos, pois tamén agradecerían que esa actuación fose primordial e, sobre todo, tivese tamén esa actuación de urxencia que creemos que é necesaria. Gracias. Abrimos unha quenda de intervencións. Si, procede. Si, Elena. Moitas grazas, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, nos despois da proposta que se fixo na comisión informativa desa engádego, desa emenda, ese segundo punto, nos, despois de estudiar e evaluar o contido todo da moción, queríamos tamén propoñer que se amplíe, é dicir, que sería o de instar a Portos de Galicia, pero sen esquecernos de costas do Estado. E o digo porque, creo que calquera actuación que se faga, tanto no tema da rampa como no tema da praia, tanto da regeneración da praia como do tema da vascularización, van a facer falta os informes de costas do Estado. É dicir, creo que o alcalde sabe perfectamente, é dicir, que non se pode facer nada sen eses informes favorables, e a verdade é que dá un pouco a impresión de que entre as dúas administracións, tanto a autonómica como a administración estatal, pois un pouco que uns presentan, a administración estatal remite informes requerindo pois unha serie de cousas, volvese outra vez a reasustar os proxectos, se volven a mandar, volta outra vez a mandar unha serie de melloras. Entón, eu creo que é momento de ter claro e de facer unha aposta decidida, pero creo que nós, como corporación local, e como ben decía, pois o voceiro, creo que calquera dos que estamos aquí estamos de acordo con que se faga esa regeneración da playa, con esa recuperación, con independencia de que, pois que pudo haber erros na construción no seu momento, é dicir, pois hai moitos anos que se fixo esa obra e o mellor, pois non se tiveron en conta os informes dos técnicos, que son os que moitas veces, pois son os que deciden, pois o mellor non se asustaron ou non deron o resultado que se esperaba. Entón, a nosa moción, creo que aquí o que falta, porque claro, se dice que Portos, en relación co tema da rampa, que foi unha moción que presentou o Partido Popular e que saiu adiante co voto de toda a corporación, é dicir, que naquel momento agradecín, o que non é de recibo é que, porque tamén me preocupei de pedir información en Santiago, que desde Costas do Estado se lle require, primeiro, que se faga unha inscripción da superficie do que se vaya donde se vai a prolongar esa rampa, e segundo, que se faga tamén un informe de compatibilidade coas estrategias mariñas, que requira, a súa vez, unha documentación técnica complementaria relativa as especies e hábitats naturais da zona e un informe justificativo da contribución aos obxectivos ambientais definidos no Real Decreto 79/2019 do Ministerio de Transición Ecolóxica. É dicir, simplemente para facer unha prolongación dunha rampa que nós, e que eu na miña intervención dixen naquel momento que queríamos e entendíamos que era unha obra para facer urxente, pero que iso non podía nin condicionar, nin iba a ser tampouco, nin queríamos que se frease ese proxecto de regeneración da praia. É dicir, con estes informes de costas, dende logo, o que menos se pode facer é unha rampa dunha maneira, o sea, as medidas non se poden adoptar de xeito urxente, nin rápido, todo o contrario, é dicir, isto que fai é dilatar no tempo e ao final quen está perxudicando son o clube, os rapaces que están aí e os deportistas que día a día fan os entrenamentos e que teñen que usar esa rampa. Eu digo en relación coa rampa e en relación tamén co proxecto de regeneración, outro tanto, é dicir, se se mira o que pide Costas do Estado, é exactamente igual. Entón, continuamente, é dicir, está requerindo, eu creo que dunha vez por todas, creo que aquí o acordo que ten que salir é instar a Portos de Galicia, que é a Xunta, e o Ministerio, a Costas do Estado, que depende do Ministerio de Transición Ecolóxica, e que dunha vez por todas, que consensúen
e queren unha resposta, xa digo, pero as dúas administracións, hai un principio, non? Que é o principio de colaboración e de cooperación entre administracións. Aquí dá a sensación que o que se está é, bueno, pois un pouco tirando balóns fora, cando chegan ao meu tellado eu os lanzo para outro, é dicir, creo que xa está ben, é dicir, que creo que si hai que sentarse, en este caso Costas do Estado, con Portos, pero cando menos buscar unha solución primeiro, unha solución eficaz e, bueno, rápida no tempo, que xa sabemos que as tramitacións pois levan o tempo que levan, pero cando menos para o tema da rampa, que hai un orzamento, unha partida presupostaria, hai un compromiso e unha intención, que creo que así se manifestou tamén, non, o Club de Remo, de facer esa obra, que é unha prolongación da rampa para evitar ese risco e ese peligro. Que non queda ao mellor todo o ben que sea, non se considera que sea tampouco nada definitivo, pero polo menos é intentar evitar que aí se poida producir un accidente en calquera momento. Eu, dende logo, así yo manifestei tamén ao presidente de Portos, é dicir, creo que o que non podemos esperar é, bueno, pois que pase unha desgracia un día e despois lamentarnos todos. Entonces, a moción recolle unha parte, se contan unha serie de cousas, pero quedan un pouco en entredito, é dicir, non se está tampouco contando, nin tampouco, non sei se é dun xeito voluntario, se foi por olvido, é dicir, pero nada se dice, non? É dicir, non, Portos non fai, Portos non quere, nada se sabe, tal. A ver, sí que se sabe, hai uns informes con requerimentos e en base a eses requerimentos, dende Portos de Galicia se está traballando para subsanar, se se quere, ou para complementar toda esa información. Por lo tanto, nos propoñemos, digo, simplemente engadir a Portos de Galicia e a Costas do Estado, bueno, a dirección, creo que é a Dirección General del Mar, que depende da Consellería ou do Ministerio de Transición Ecolóxica, para que dunha vez por todas pois busquen, non, esa solución consensuada e que, bueno, que primeiro, xa digo, para o tema da rampa e despois o proxecto de regeneración, que como ben aquí se di, pois está falando do ano 2009, que xa se fixo un proxecto que non gustou, que houve que volver a facer un segundo, é dicir, isto é o conto de nunca acabar. Entonces, nós, dende logo, propoñemos esa, bueno, engádega ou emenda, se se quere, a esa modificación que vos fixestes, nada máis. Gracias, Elena. Algúnha intervención máis? Hai, en todo caso, unha emenda que se presenta por parte do Partido Popular, que se entra a valorar, en este caso, polos grupos proponentes. Ben, a verdade é que me parece ben que dou no clavo a voceira do PP nunha das frases que dixo sobre o sentir, digamos, deste tema, que eu creo que esa é un sentir xeral da cidadanía. Falou de balóns fora e de xa está ben, efectivamente, é o que eu digo. Deixémonos de botar balóns fora, deixémonos de defender a Portos de Galicia antes que a propia os intereses da cidadanía de Bueu, e eu creo que a cuestión é clara. Aquí se lle está solicitando o acordo ao organismo competente, o organismo que vai facer as obras. Que ese organismo teña que pedir ou non os informes, pois como calquer tramitación, e nós non llevamos a decir que os informes sexan favorables ou non. Eso terá que ser o promotor da iniciativa, que ten que ser Portos de Galiza, que foron os que realmente, por desgraza, produciron esta desfeita e que teñen que solucionala. Eu creo que máis claridade que iso non debería haber, porque realmente estamos reclamando a quen lle temos que reclamar, o organismo competente, o organismo que ten que levar esas obras adiante e que terá que leválas con todos os permisos e desta vez, dixo moi ben a voceira do PP, desta vez facendo caso dos informes técnicos, efectivamente. Creo que iso é de recibo, porque, ao final, eu creo que está moi ben que todos mostramos ese interés, que queiramos facer o efecto ventilador e meter aquí na ecuación a máis cuestións, pero eu creo que o interese da corporación ten que estar claro. E máis, voulle dicir, o interese ten que ser un interese político. Como político foi que este grupo no Parlamento Galego, o BNG, levou dentro das enmendas aos orzamentos do 24 que se pusese unha partida nominal de 100.000 euros para a regeneración da praia de Pescadoira, e o PP votou en contra desa moción. Entonces, iso tamén, que esa emenda non se levara a cabo, dá mostras do interese que ten Portos de Galiza en esa actuación. Interés cero.
meter a todo o mundo, digamos, nunha roda para que isto xire e non se solucione nada, correcto, pero eu creo que introducir na moción algo diferente o que é claramente o que hai que solicitar, é dicir, a Portos de Galicia que faga un proxecto que pase todos os informes que teña que pasar. Efectivamente, pasará o informe de costas, pasará o informe seguramente de outros organismos da propia Xunta. Entonces, eu creo que non vamos a pedir algo que o que temos que pedir é a claridade e ser concisos no que queremos, que haxa ese proxecto de portos e que teña tamén esa actuación inmediata que é o que demanda a ciudadanía. E nós estamos trasladando aquí esas demandas da ciudadanía. Entonces, eu, por parte do BNG, non atendemos a que sexa perceptiva aceptar esa emenda. Me imagino que o PSD gana a mesma opción, porque eu creo que somos claros na cuestión e aquí non nos debemos rasgar as vestiduras de decirle ás administracións que teñen que levar a cabo pasos para facer ben o seu traballo, que eu creo que é o importante e o que vai demandar a ciudadanía, o que van a demandar os tres colectivos aquí representados e na moción tamén citados e outros moitos máis. Ben, abrimos se procede unha segunda intervención, segunda quenda, sí. Elena? A ver, vostedes poden propoñer e nós non podemos propoñer. Vostedes presentaron unha moción e o día da comisión informativa, supostamente, esta moción, tal e como vostedes relatan no contido, estaba consensuado e estaba falada, vostedes estaban recollendo pois o sentir de determinados sectores sociais e tal. E, sin embargo, na comisión informativa volven a reiterar que, bueno, que unha vez falado cos asentes implicados, é dicir, non queda falado todo, entonces, e estades facendo unha proposta. Creo que en calquera pleno se fan propostas e se tal, pero non é para dicir, non, agora veñen vostedes aquí e tal. Non, simplemente fixemos unha proposta, expliquei e dei a miña argumentación do porqué. E outra cousa que me gustaría tamén marcar é que aquí o voceiro, bueno, nunha parte, dende logo, está bastante equivocado, porque no tema da rampa, a rampa está en dominio público marítimo terrestre, é dicir, non é de portos. A portos lle vai afectar no momento en que se faga a prolongación, que é aí donde, pero non é dicir, non, é que a competencia é toda, non. O sea, o tema da rampa afecta directamente a costas do Estado. Que pasa? Que Portos, como no tema na proposta que fixemos nos na moción que se presentou no seu momento, era que entre Portos e Costas se firmase un convenio e entre as dúas partes se fixera. Costas dou a calada por resposta e, bueno, pois desde Portos dixo, bueno, pois nós asumimos esa obra, facemos nos iso e tal, facemos esa prolongación e tal. E ora veñen con que a adscripción, non sei que, o sea, facilidades tampouco se están dando moitas. E non é tampouco ningunha excusa pedir informes. Vos tamén, cando tedes que facer algún tipo de obra e patrimonio, non sei que, moitas veces aquí, porque os informes de patrimonio, porque patrimonio e tal. Claro que son informes que hai que pedir, que son autorizacións que hai que pedir, pero neste caso hai tamén unha parte que afecta a Costas, que ten a súa competencia. Eu simplemente o que estamos propoñendo é, se hai dúas administracións, en este caso autonómica e a estatal, que teñen competencias na parte que sea, porque aquí estáse falando de dúas cousas diferentes. Primeiro, bueno, de tres, diría eu. Primeiro, a rampa. Segundo, o punto segundo que vos metedes agora, que sería, mentre non se faga ese proxecto de regeneración da praia, imos o tema da area, da revascularización da area. Entón, son, se se quere, tres actuacións que hai que levar a cabo aí. Nos simplemente decimos, pois, desas tres, o sea, por que tedes tanto medo en engadir aí catro palabras, de decir, pois, en este caso, a Costas do Estado, o Ministerio tamén, é dicir, é unha cuestión de dúas administracións. Costa tanto, non creo que non nos está comprometendo tampouco a nada facelo, que vos non queredes, bueno, pois estades no vosso dereito, como nós estamos no dereito de propoñelo, pero non estamos botando balón fora e botando e defendendo. Eu non estou defendendo nada, simplemente estaba dicindo que as actuacións que se fixeron, pois con erros, moitas veces as obras pois non salen como pensan, ou os informes que se fan pois non se valoran como se tiñan que valorar e tal, pero lle pode pasar a administración estatal, autonómica e ao propio Concello. E algúns casos xa temos aquí tamén en Bueu. Por lo tanto, creo que non se está presentando nin facendo nada aquí a maiores, senón simplemente, xa digo, engadir esa parte que vos non queredes, pois moi ben. Hai algunha intervención máis? Se non, procedemos primeiro a votar a emenda. En todo caso, obviamente
que se anuncie por parte dos voceiros, digo por unha cuestión formal, non? En todo caso, que votarán a favor ou non dunha emenda, non significa que non se tramite en sede plenaria como corresponde, que o Partido Popular acaba de presentar unha emenda aquí, in voce, e se vai a someter en este caso a consideración do plenario. Procedemos, por lo tanto, a votación da emenda, tal como acaba de presentar o Partido Popular. Votos a favor da emenda? Votos en contra? E a continuación procederemos a votación da moción tal como foi dictaminada na Comisión Informativa, na que dei o seguinte: o acordo instar a Portos de Galicia a levar a cabo unha primeira actuación urxente de revascularización da área mentre non se realice a actuación de regeneración da praia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción e pasamos ao seguinte punto da orde do día. O segundo punto da parte resolutiva, que é a moción conxunta dos grupos municipais de BNG e Partido Socialista para a reclamación dos dereitos da veciñanza polo corte de abastecemento eléctrico. Esta moción tamén foi dictaminada na Comisión Informativa de Asuntos Xerais o pasado 29 de abril, que ten o seguinte dictame. Canto ao resultado do dictame, a votación é a seguinte: votos a favor 5, 4 do Grupo Municipal do BNG e 1 do Grupo Municipal do Partido Socialista. Votos en contra ningún. Abstencións 4 do Grupo Municipal do Partido Popular. Por lo tanto, o dictamen é favorable. Ten a palabra para a lectura e a defensa da moción, en todo caso, un voceiro ou a voceira dos grupos proponentes da moción. Ben, moción conxunta para a reclamación dos dereitos da veciñanza polo corte do abastecemento eléctrico. Nos últimos meses, en diversos lugares do Concello de Bueu, detectáronse varias avarías importantes relacionadas co suministro eléctrico, que afectaron non só a unha gran cantidade de veciñanza, senón tamén a establecementos comerciais e hostaleiros. A primeira delas produciuse en novembro de 2023, concretamente entre as 22 horas dun día e as 14 horas do día seguinte, e provocou que alrededor de 3.000 veciños e veciñas estivesen sen luz por culpa de 3 avarías simultáneas na liña que comunica as subestacións de Lourizán e a Madalena. Dende o Concello de Bueu recibíronse dende primeiras horas da mañá do venres un aluvión de consultas e queixas da veciñanza debido á falta do servizo e da información por parte da compañía suministradora, UFD Distribución. Os lugares máis afectados, tal e como se desprende das noticias de prensa deses días, foron a parte alta da parroquia de Cela e outros lugares como o Norte, o Outeiro, a Barraca, as Meáns, a Avenida de Cangas, tramo superior da rúa Eduardo Vincenti e Ramal dos Galos. E tamén Santán tamén algunha tuvo afección. Nese momento, e despois de bastantes dificultades para contactar, o alcalde logrou falar con responsables da empresa, dende a cal lle comunican a existencia desas dúas avarías e que non saben canto tardarán en arranxalas debido a que o temporal causara moitos estragos. Dende o Concello de Bueu comunicouse a información a través das canles de comunicación e redes sociais, poñendo a disposición da cidadanía a Oficina Municipal de Información ao Consumidor, a OMIC, para presentar as correspondentes reclamacións e recibíndose neste servizo municipal moitas consultas nos días e mesas posteriores para reclamacións por falta de prestación do servizo, danos en electrodomésticos e perda de alimentos refrigerados. Posteriormente, no mes de marzo, detectouse unha nova avaría con cortes no suministro eléctrico de alrededor de 2.000 vivendas durante 5 horas en varios lugares da parroquia de Beluso, como Vilar, A Roza, Sar ou Rúa Nova de Abaixo, entre outros. As compañías están obrigadas a incluir e aplicar unha reducción do 10% no primeiro trimestre do ano posterior ás faltas de prestación do servizo, sempre que sexan por máis tempo. Compre salientar que para as zonas urbanas non se poderán superar as 5 horas ou 10 interrupcións anuais, mentres que para as zonas rurais serán as 19 horas ou 22 de interrupcións. Así mesmo, tamén se deberían tramitar indemnizacións por danos causados en alimentos ou aparellos por mor dese apagamento. A nosa comarca, en concreto Bueu,
sitúase nunha zona climática con meses de inverno que nos traen fortes choivas e ventos, temporais, pedrazo, etc., polo que é moi previsible que se produciran faltas no suministro e máis se iso engadimos o mal estado das infraestructuras e os tendidos eléctricos, os cales as compañías terían que arranxar. Ademais, tanto eses cables como os de telefonía deberían ser pouco a pouco soterrados para evitar o impacto horrendo visual e a falta de prestación dos servizos en caso de climatoloxía adversa. Con todo, a compañía non só non actualiza as infraestructuras, senón que tamén elude as súas responsabilidades, deixando a moitos veciños e veciñas sen solucións. Así, por exemplo, e segundo as reclamacións tramitados na OMIC contra a empresa suministradora, esta elude a súa responsabilidade en varias ocasións debido a causas de forza maior e que os suministros sufridos tiveron pouca duración. Dende o Concello de Bueu debemos expresar o noso apoio á reclamación das persoas que sufriron estas incidencias, habida conta de que por parte da distribuidora non se tiveron en conta. Compre exixir tamén que tanto por parte da empresa distribuidora como das autoridades competentes, a Xunta de Galiza e a través da Consellería de Industria, deben adoptar medidas para que estas incidencias na súa magnitude non volvan a producirse. Por todo o exposto, os grupos do BNG e do PSDG acordamos levar a cabo os seguintes acordos. Reclamar que a compañía UFD Distribución atenda as reclamacións realizadas polos usuarios e usuarias, asuma responsabilidades e leve a cabo as indemnizacións polos danos ocasionados. Segundo, instar a Xunta de Galiza a que realice, a través da Consellería de Industria, unha auditoría das infraestructuras eléctricas deste servizo básico e que, unha vez feito, se adopten as medidas necesarias para que as mesmas estean nas mellores condicións posibles. E terceiro, instar a compañía suministradora UFD Distribución a que realice periódicamente e de forma regular o mantemento e conservación das súas infraestructuras, especialmente as liñas eléctricas, tendo en conta moitas das incidencias que se producen polo mal estado das mesmas. A verdade é que, como isto parece a lei de Murphy, porque foi traer esta moción para este pleno e este pasado fin de semana pois volveu a haber un apagón considerable na zona tanto do polígono de Castiñeiras como na zona de Ermelo e bueno, chove sobre mollado porque volvemos a facer fincapé nas mesmas cuestións que tiveron esta problemática noutros meses do ano e que nos veñen trasladando moitos veciños e veciñas e que estamos canalizando, como ben di a moción, desde o Goberno, pois a través da OMIC, pois en esa labor, digamos, de reclamación que facemos constantemente. Pero eu creo que temos que dar un paso máis como corporación e máis, non sei se o alcalde quererá comentar el despois, pero houve tamén certos pasos e eu creo que estas mocións pois teñen tamén o seu interese pois porque despertan a propia conciencia xa non só da cidadanía en sí que se ve afectada directamente, que son as destas zonas, como do resto dos veciños e veciñas da vila pois que sufrimos estes problemas e que, a ver, nun país como Galiza, onde ten a climatoloxía que ten, non pode ser, digamos que dun sistema desenvolvido e dunha infraestructura en condicións, non pode ser que a 2x3 pois a caída dunha árbore pois provoque estes problemas. Eu creo que aí hai que buscar as solucións, están ben expresadas na moción e eu creo que moitas veces